Un dos capítulos máis negros da historia galega ten que ver co afundimento do Santa Isabel preto da illa de Sálvora. O transatlántico a vapor partira dende a Coruña con destino a Cádiz, facendo escala en diferentes puntos como Vilagarcía. Ao entrar na ría de Arousa, o barco chocou e afundiu. O seu afundimento levouse a vida de 213 persoas. A súa historia está recollida na exposición Santa Isabel, o naufraxio. Es unha exposición que yo, para mí lo registra todo, lo tiene todo, la información que tiene es buenísima, es de primera mano y se conseguida por todo el mundo. O sea, te puedo decir que de este barco había datos hasta en el Congreso de los Estados Unidos, en la biblioteca del Congreso. Na exposición poden observarse pezas do barco, réplicas, fotografías, biografía dos falecidos e historias da sociedade da contorna daquela época. Hay mucho que leer, mucho que ver, 186 fotografías, hay datos de todo tipo, hay datos de los vecinos de Cambados de 1920 que tenían sus negocios, que tenían tal, y entonces ahí van encontrándose la gente con sorpresas, cada dos por tres hay sorpresa en la exposición. A maior traxedia marítima na historia de Galicia deixou tamén historias sorprendentes. A máis importante foi a de tres mulleres de Ribeira que se achegaron coas súas embarcacións tralo afundimento e conseguiron salvar a preto de 53 persoas. Pero a máis sorprendente foi a do segundo oficial Luis Cebreiro, que axudou nas tarefas de rescate e a continuación foi nadando ata Sálvora. Tiene todo lo que te puedas imaginar y más. O sea, lo que aparece ahí y lo que sobresale, desde luego, es el heroísmo de las mujeres de Sálvora, que consiguen salvar a 53 náufragos de 27 provincias españolas. As historias destas persoas é o que máis destaca o organizador da exposición. Y aquí en esta exposición pues tenemos todos los datos de cada uno de ellos, de los fallecidos, esto desde datos jurídicos pasando por datos periodísticos. A exposición permanecerá en Cambados ata o domingo e poderá visitarse en horario de 11 a 14 horas e de 17:30 a 22 horas. A vindeira semana o Santa Isabel volverá a partir, pero continuará no Salnés, xa que a exposición trasladarase á illa de Arousa.